Que tal? Boa tarde. En Ponteareas están moi pendentes das condicións meteorolóxicas despois de horas de angustia por mor dun incendio que leva arrasadas 60 hectáreas. Os servizos de extinción conseguiron estabilizalo esta mañá, pero o lume segue activo e os efectivos continúan traballando sobre o terreo. Dispáranse as incautacións de cocaína en Galicia, que se multiplicaron por 5 o ano pasado. As forzas de seguridade interviñeron máis de 9.000 kilos, o que significa que máis dunha de cada 10 toneladas incautadas en España localizouse en Galicia. Na loita contra o narcotráfico, 700 persoas foron detidas na nosa comunidade. Os autónomos galegos traballan unhas 40 horas máis ao mes que os empregados por conta allea e parte dese tempo pasan ao volante, nos desprozamentos. É o caso de Cristóbal, imos a acompañalo na súa xornada no telexornal. Os autónomos lamentan que traballen máis e gañen menos. A diferencia está nas horas improductivas, é dicir, o feito de facer un presuposto, o feito de coller a furgoneta, o coche, para poder facer a visita ao cliente. En Granada, a xente segue co medo no corpo polos tremores. Hai centos de veciños desaloxados, moitos deles pasaron esta noite na rúa. Durmiron en parques e coches por se, como efectivamente sucedeu, se producían novas réplicas. E se hai un momento inesquecible para moitas parellas é o día da súa boda. Contratar un profesional que inmortalice o recordo é casi imprescindible. Hoxe, no Día Mundial da Fotografía, comprobamos como os noivos seguen preferindo guardar as imaxes dese día tan especial en papel. E o Deportivo denunciou nas últimas horas insultos e presións aos xogadores para que se pronuncien sobre a polémica aberta entre un sector da afección polas normas adoptadas dende a entidade. En concreto, cos afeccionados de Maratón Inferior, que vestiron de laranxa no último encontro como protesta. Despois dos 43 graus de onte en Ribadavia, a temperatura máis elevada do que vai de verán, esta tarde comeza a refrescar e vaise notar máis na costa de Pontevedra. Aínda así, volven a activarse avisos pola calor en zonas de Ourense, onde nas próximas horas se pode rexistrar algún tremón esporádico. Despois dunha noite de moita angustia en Ponteareas, os equipos de extinción conseguiron estabilizar o incendio forestal que mantivo en alerta os veciños deste concello pontevedrés. Alejandro. Sí, Marta, dase por estabilizado cunha superficie afectada de aproximadamente unhas 60 hectáreas calcinadas. Un lume que comezaba onte pola tarde aquí nesta parroquia de Nogueira. En as últimas horas os servizos de extinción estiveron traballando en sofocalo. Medios terrestres, como por exemplo brigadistas ou motobombas, que mesmo esta mesma mañá ainda estiveron arrefriando algún punto quente. Tamén medios aéreos como helicópteros ou avionetas. Desta hora, como ben decimos, situación moito máis tranquila despois dunha tarde moi complicada na que as altas temperaturas non axudaron. Respiran aliviados os veciños de Nogueira, en Ponteareas, despois de que nas últimas horas quedase estabilizado o incendio forestal que onte lles fixo pasar horas de angustia. Con bastante medo, porque tiñamos medo que pasara para baixo. Claro, que viñera hacia baixo, hacia as casas. Hombre, non iba a haber co lume que había, coa fumajera que había, que non se miraba o día para nada. Ante o avance das lapas en dirección ás vivendas, despregouse un operativo de extinción que incluíu ata unha dúcia de medios aéreos. Había, claro que había, moitos avións e moita revolución, porque a fogo era grande. A súa rápida intervención, coordinada coas máis de 30 brigadas e 25 motobombas despregadas sobre o terreo, logrou desviar primeiro a ameaza do lume e finalmente estabilizalo ao longo da noite. Os brigadistas cortárono, intentaron leválo hacia un punto para apagar. Entonces pues estaban controlando que non pasara para as casas. Fixeron aí o punto de coordinación. Estuve toda a tarde, toda a noite, porque era moi grande, o fogo era tan grande, un fumo tan negro, e claro, como había casas cerca, pois estaban moi pendientes. No incendio que leva calcinadas unhas 60 hectáreas tamén se despregaron medios estatais.
O risco de incendio aumenta estes días por esas temperaturas extremas que se están rexistrando. Ribadavia, por exemplo, marcou a máxima no que vai de verán en Galicia. Foron 43 graos nos termómetros. Con estas temperaturas abafantes, Galicia lánzase á creación de refuxios climáticos nas zonas urbanas. Xunta e concellos cofinancian ata 75 proxectos para combater a calor no medio do asfalto. En Ourense ou na Laracha atopamos os primeiros exemplos. O refuxio climático da Laracha terá forma de fonte e poderase atravesar. Instalarase nesta céntrica praza e permitirá poñerse a remollo sen malgastar unha soa pinga de auga. É un sistema totalmente eficiente que non vai a levar prácticamente ningún consumo de agua, que vai ser nun circuito cerrado e con todas as garantías de potabilización. Fonte ornamental e a vez sería un xogo pos nenos e un refrescamento, lóxicamente, nas épocas de verán para o xogo, en realidad. Este e outros 74 refuxios contan co apoio dunhas axudas para mitigar os efectos do cambio climático nos núcleos urbanos. Nesta praza de Oroso van reverdecer o acceso ao río Tambre. En a avenida Otero Pedraio de Ourense, toda unha illa de calor, van baixar ata 3 graus a temperatura cun corredor de vexetación. Que se van a poñer diferentes especies autóctonas, se van a poñer xardineiras, se vai a cortar, como por así decirlo, a continuidade do asfalto con pequenos espazos de sombra, non? Eso o que vai a facer é que nesa zona se baixe a sensación térmica en eses 3 grados. Se ti estás agora mesmo debaixo desa árbore, non é o mesmo que se estás a pleno sol, non? O de Ourense é un proxecto piloto que se podería replicar noutras cidades e vilas do país. A idea é previr riscos e sufocos, agora que a calor aperta, sobre todo cando toca camiñar preto do asfalto. Nas próximas horas agárdanos algo de chuvia, pero vai ser insuficiente para aliviar a seca no campo. Dende Unións Agrarias alertan de que a falta de forraxe estalles aumentando os custos da alimentación do gando. Estamos falando dunha afección moi importante cando, como ben dicías, hai xa unha valoración a día de hoxe que podrá empeorar, dificilmente mellorar, porque esperábamos augas, que viñera augas a principios de agosto, non foi así, co cal a situación está empeorando. Traballar máis para gañar menos. Esa é a dura realidade do autónomo galego que describe un informe da Asociación de Autónomos. A organización denuncia que teñen que facer xornadas maratonianas para poder manter os negocios a flote. Te levantas pensando en el trabajo e te acuestas pensando en el trabajo. Cristóbal leva 40 anos co coche cargado de ferramentas por toda Galicia. Traballa de sol a sol, pero o seu esforzo non se traduce en riqueza. Que é unha realidade que se estende por toda España. Lóxicamente, en Galicia quizáis seña máis acentuada. Como a él, uns 80.000 autónomos galegos sofren precariedade económica segundo o sindicato UCTA. Traballan máis de 200 horas ao mes, unhas 10 cada día, por un rendemento real de entre 8 e 13 euros. A las 8:30 te levantas y luego no te acuestas hasta que no acabas. No sabes, yo nunca controlo, no mido las horas. O problema ten nome, tempo invisible, horas dedicadas a facer presupostos, facturas e papeleo. A burocracia devora máis de 200 horas ao ano por negocio. A burocracia de un traballador autónomo ocúpalle prácticamente o 30% do tempo de traballo. Porque tú cuando estás haciendo el trabajo de facturación, ¿a quién se lo facturas? A ti mismo. A isto hai que sumarlle a dispersión xeográfica de Galicia. Fontaneiros, electricistas e transportistas pasan horas ao volante, kilómetros de estrada que non se poden repercutir na factura. Que non se pode aplicar un incremento no precio ao cliente final porque estarías quedando solo. As asociacións piden menos asfixia burocrática e máis formación e poñen exemplos como o novo sistema para facturar. A día de hoxe non sabemos, a maioría dos autónomos, como vai a funcionar ese verifacto. Pero tamén cambios na tributación. Mentres tanto, Cristóbal ten que arrancar un día máis. Agárdan máis curvas. Hoxe, unha vida dedicada a traballar 12 horas diarias xa non lle garante un beneficio xusto.
AENA renovará os accesos ao aeroporto de Peinador ao detectar que xa consumiron a súa vida útil. A entrada á terminal vai pasar por unhas obras de modernización para reparar os desperfectos que acumula Carlos por anos xa de uso. Si, Marta, é unha actuación máis para manter en boa forma o aeroporto de Peinador. Desta volta, a verdade é que pode parecer unha obra pequena, relativamente pequena, se a comparamos, por exemplo, coa renovación da pista de aterraxe, que vimos aquí, que contamos na Galega, hai un par de anos. Pero é unha actuación relevante porque por esta zona pasan moitas e moitos dos viaxeiros que utilizan a terminal, tantos que veñen en transporte público como eses que recollen ou deixan vehículos privados. A AENA di que esta zona está moi deteriorada, di no expediente mesmo que xa superou a súa vida útil, que ten danos, por tanto decidiu renovar o pavimento, tamén a sinalización e as condicións da auga. A obra vai ter un presuposto, saiu a concurso por case 400.000 euros e o prazo de execución non debería superar os 5 meses. Grazas, Carlos. E en Ferrol, o barrio de Caranza recupera a súa praia despois das obras de reforzo dun noiro que se derrubou coas chuvias do inverno. Os traballos foron complicados, pero os bañistas poden xa gozar do areal en condicións de seguridade. Mariola. Si, os fortes temporais deste inverno botaron abaixo a terra e as barandas que están no paseo que decorre por riba da praia de Caranza. Agora rematan os traballos de reforzo dese noiro e os veciños do barrio máis populoso da cidade de Ferrol poden recuperar todo este espazo, a única praia urbana da que dispón a cidade de Ferrol. Da ría de Ferrol polo que decorre o camiño inglés a Compostela. É moita xente aquí, de Ferrol, de Perlío, bueno, ven xente de todos os sitios. É unha playa tranquila para os cativos, é inmejorable isto. As escorrentías deste inverno botaron abaixo parte do noiro que separa o paseo da praia, deixando impracticable parte do areal. A complexidade da obra atrasou os traballos e impediu que puidera estar rematado para o inicio da tempada de praias. Trabajaron mucho, Las piedras las tienen que traer en coche desde allá. Y luego las trajeron para aquí y aquí con las máquinas irlas colocando, porque no pueden con esas piedras tan grandes. Entonces, pues, les tuvo que llevar tiempo, claro. Traeron pedras, mi madre, aí pelouros de... Pero bueno, quedou mellor que estaba. Quedan agora pendentes os remates da obra. A mismo nestes intres está acabada toda a instalación de contención das terras e agora falta que nos poñan as barandillas e os remates. Os bañistas poden xa acceder á totalidade da praia en condicións de seguridade, pero pídese precaución. É verdade que, que a xente todavía non pase por donde non debe, por donde está vallado, que é a zona do camiño baixo que non ten as barandillas todavía postas e polo menos se pode estar na praia con tranquilidade. Está previsto que o barrio de Caranza poida gozar dunha nova praia urbana dentro do proxecto Abrir Ferrol ao mar. As obras de acondicionamento son fundamentais e o verán, o bo tempo, é o mellor momento para as constructoras que aproveitan estas semanas en chuvia para acelerar os proxectos de diferentes administracións. Son días de molestias, iso sí, para os cidadáns, en especial para os condutores, pero que logo traerán beneficios para todos. Para ver obras en agosto só hai que mirar pola ventá. A seca dentro do malo trae unha chuvia de obras, pequenas pingas como esta ou aluvións, sen raios, pero con tronos. É incómodo, pero algún momento teñen que facelo. No inverno xa non se pode que chovoro no verán, habrá que facelo no verán. Non é que estou moi contenta con elas, pero bueno. Pero depende todo do que queran facer. Hai cousas que a mellor rápido porque por isto que pasa que o tráfico e todo iso, e outras máis lenta para que quede mellor, porque a veces se apuran moito as cousas mal. Eu veño a comprar co carrito para pasar, isto de vir aquí agora, isto é unha odisea, vamos, todos os días co carrito para adelante para atrás, pero bueno, si queda ben, bendito sea. Mentres hai que resignarse, sortear obstáculos a pé e o volante, non se libran nin as motos, ollo a que vai polo medio. A obra ben, pero a señalización fatal. Este é unha gincana cada día, total. Pois paso cando vou ao traballo, paso ás 5 da mañá, así que non me molesta. Non, a veces 5 da mañá hai pouco chollo. Pero a obras ten que haberse, non? Porque o tráfico vai máis lento, pero as obras aceleran no verán, máis sen o peso da calor. Avanzamos muita coisa, avanzamos. Se não chove, avanzamos bastante.
Estamos haciendo una media de 30 metros e, claro, não sei quando chegar a lluvia. Sim, com certeza. Sem chuva ajuda muito. As luces escintilan dentro e fora das cidades, que a néboa non oculte que o verán é tempo de boas obras. En Ourense hai polémica pola derruba dun edificio de finais do século XIX, a Casa dos Baños, de estilo modernista. O Concello tirouno abaixo alegando motivos de seguridade despois dun incendio, pero hai unha asociación, a Patrigal, que leva o caso á Fiscalía porque o edificio está protexido. Agora que temos un corpo legislativo propio como a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia e a Lei de Patrimonio Histórico Español, non está permitido fazer todo isto. Por tanto, aparámonos na legalidade. A loita contra o narcotráfico non cesa e as cifras evidencian a efectividade dos corpos de seguridade. En 2025 detiveron case 700 persoas por delitos de tráfico de drogas. As incautacións aumentaron, especialmente chámanos a atención a cantidade de cocaína intervida, máis de 9.300 kilos, é máis dun 380%. Máis que o ano anterior. En segundo lugar, a moita distancia están os 181 kilos de haxís incautados, é un 29,5% máis que en 2025, e dispárase a incautación de éxtase, con máis de 2.000 pastillas, un 661% máis respecto aos últimos anos. Moitas detencións chegan despois de meses de investigación, pero outras prodúcense case por casualidade, podemos dicir. Foi o que lle pasou a un veciño do Ourense. Atravesou a estrada por un lugar que non debía diante da Policía Nacional e cando o pararon, atopáronlle distintos tipos de droga, Alberto. O cruzamento irregular, precipitado e por un lugar non habilitado, incluso pondo en risco a seguridade dos condutores e a súa propia, foi o que puxo en alerta a Policía Nacional para proceder á súa detención. Neste mismo lugar do barrio do Pino estaríase nese momento facendo un control para detectar por parte da policía puntos de droga na cidade de Ourense. Tras a súa detención tratouse de facer dun bote con cocaína e tras posteriormente realizarlle un control atopáronse tamén marihuana e drogas sintéticas. Agora mesmo impútaselle un delito contra a saúde pública. Algo semellante pasou en Ordes. A Garda Civil parou nun control a un home porque ia ao volante dun coche que nin pasara a ITV, nin tiña o seguro obrigatorio para poder circular. Cando miraron máis a fondo tamén atoparon 160 doses de cocaína listas para vender nas festas da vila. Sobe o prezo da vida en xeral, tamén, lóxicamente, o que gastamos ao viaxar. Cada vez son máis as familias que recorren a un préstamo persoal para poder pagar as vacacións. De feito, estes créditos, fíxense, superan xa os que se solicitan para financiar estudos ou para facer reformas no fogar. Non sempre se dan as condicións económicas axeitadas para ir de viaxe. Case 4 de cada 10 consumidores recoñecen que teñen a intención de pedir algún tipo de financiamento para pagar as vacacións. Entre marzo e xuño concedéronse máis de 15.000 millóns de euros en créditos ao consumo e un 12% máis dos que se concederon no verán do ano pasado. Sí. No noso entorno moita xente. Estupendo. É mellor pedilos para eso que para outra cousa. É o disfrute e forma parte da vida, non? Non me gusta estar agarrado, porque se pido para aquí, teño que quitar despois de aquí. Pero seguramente moita xente ca que nos relacionamos nos faino. A perda de poder adquisitivo, que todo sobe, e o forte desexo de consumir disparou a petición de créditos e microcréditos como nunca antes nos últimos anos. Non entendo, eu estou tan ben aquí que non me apetece moito viaxar, Eu se teño algo aforrado, fago, senón, vale. Pagar as vacacións cun crédito pode supoñer polos xuros ou polas comisións de apertura ou xestión chegar a pagar o dobre do prezo orixinal da viaxe.
Ves o escaparate da facilidade, te invita, ¿no? Te invita, entón ao mellor pois non pensas demasiado pois no que te cobran pola entrada, no que te están cobrando de xuro, en última instancia cando chegas ao final te das conta que os intereses, os xuros, o TAE que dicimos, ¿no? O tipo equivalente, pois normalmente é moi superior ao que pensamos. O custo alóngase máis e se prolonga tamén o prazo de devolución. Hai quen paga as vacacións o banco durante anos. A situación de vivenda está, como en todos os sitios, bastante complicada. Aparte de estar cara, por, sobre todo, o motivo son a subida desproporcionada dos materiales. E é unha situación que se repite na maioría de vilas costeiras de Galicia. Estes días son un fervedoiro de turistas atraídos polo bo tempo e as praias. A oferta de vivenda para mercar é xa moi limitada. Por iso está a xerar moita expectación unha poxa de pisos a pé de praia, en plena ría de Muros e Noia, e ademais vivendas, Sheila, sen estrear. Son, Marta, 7 pisos que ata teñen vista lateral ao porto nunha zona tan demandada cada verán como é Portosín, no concello de Porto do Son. O máis importante, que facer se queren participar na poxa? Pois deben entrar na páxina de poxas do BOE e presentar a súa oferta antes do 1 de setembro, que é cando remata o prazo. Os 7 pisos, un deles é un baixo, están case listos para entrar a vivir. Só lles faltan os mobles e instalar a cociña, porque o baño, por exemplo, xa está totalmente equipado. E atención á iniciativa no Concello de Xermade para aliviar o problema de falta de vivenda. Están rehabilitando antigas escolas unitarias para que poidan vivir familias nelas. Esta escola unitaria situada no Concello de Xermade leva 5 anos deshabitada e o tempo non pasa en balde. Está moi ben, pasan 5 anos sin que viva alguén nela, que tal, acabase deteriorando totalmente. É por iso que o Concello pensou nela para tentar solucionar un dos grandes problemas que teñen agora mesmo. Necesitan traballadores, pero os que veñen non atopan onde vivir. Estas casas, cunha pequena reforma, estarían habitables. Este é un concello evidentemente rural, aquí sobre todo para as granxas, que si necesitan xente para traballar, incluso para os restaurantes e tal, pero é moi difícil encontrar vivienda hoxe mesmo aquí. Vivendas baleiras hai de sobra, pero ou ben aínda non están resoltas as tardanzas ou os propietarios teñen medo a poñelas de alugueiro. Temos un problema de vivienda, pero casas abandonadas hai moitas. Ante a ausencia de oferta privada, o Concello vai rehabilitar 2 escolas unitarias para uso residencial. Atado agora só se utilizaban como local social para a veciñanza. Tenemos aí unha laguna, digamos, legal que non sabemos moi ben como tal, pero bueno, a idea é preparalas, estar a disposición e despois facer todo o necesario para que isto viva alguén nelas. En Xermade xa teñen algunha experiencia positiva nese sentido. A Casa da Mestra levaba moitos anos abandonado, fixos un convenio con o ONG, estuve vivindo xente aí que agora se quedaron aquí a traballar, entonces ás veces dixo, hombre, pois isto está ben, tiñamos unha Casa da Mestra aí que non se utilizou en 30 anos e de repente digo, pois, por lo menos vive alguén, por certo, maravillosamente ben, esa xente que veu para aquí, que traballan aquí nas granxas, é unha cousa boa, por lo menos utilizámola algo. A calor destes días dispara o risco de intoxicacións alimentarias por consumir produtos en mal estado. Os expertos insisten na necesidade de manter a cadea de frío e de extremar as medidas de hixiene. Erguerse cedo, cociñar e levar a comida á praia son opcións moi apetecibles e recorrentes durante o verán. Panados, rissóis, bolinhos de bacalhau. Un menú en que tanto os empanados como os boliños de bacallau levan ovo. Estes alimentos mal conservados nun día de calor poden provocar unha intoxicación alimentaria. E non traía nada que tuvera huevo, nada. Casi todos os que levan salsa, toda bañorensa. En el momento de prepararlo, después meterlos en neveras con frío y con estos enfriadores para evitar que proliferen las bacterias. Las bacterias proliferan con el aumento del calor. Os alimentos crus e mal cociñados tamén son especialmente sensibles a calor. Las carnes hay que hacerlas bien, sobre todo las carnes de pollo, el pollo hay que hacerlo bien. En los pescados hay que cocinarlos bien cocinados, evitar el pescado crudo. Debemos evitar el huevo, las salsas caseras. E non só debemos ter especial cuidado cos alimentos para evitar os principais síntomas destas doenzas no verán, que son a diarrea e os vómitos.
Es recomendable limpiar la superficie de los refrescos, que no lo utilicen, que a veces lo pasamos por alto y lo damos como limpio, pero son alimentos que han estado expuestos. As altas temperaturas están a provocar moitos casos de salmonela, como acontecido en Navarra, con 6 persoas ingresadas cunha gastroenterite aguda. Ya cuando hay fiebre o el vómito no se controla, es en el momento en que deberían de acudir a urgencias. En calquera caso, resaltan que os alimentos contaminados non teñen por que presentar alteracións evidentes no aspecto, na cor ou no olor. Xa saben que calquera precaución é pouca fronte a calor. Sanidade lanza unha alerta: fan falta doazóns de sangue de xeito urxente. No verán baixa moito o número de doazóns e as reservas nos hospitais nestes momentos están baixo mínimos. O grupo que máis se precisa é o cero negativo, pero tamén fai falta cero positivo e 2 dos grupos A. A Axencia de Doazón explica que calquera pode achegarse a doar ás unidades fixas dos hospitais públicos nas 7 cidades galegas. Abren dende as 8 da mañá ás 10 da noite, de luns a venres, e tamén están abertas os sábados pola mañá. Hai 10 unidades móviles tamén que van por distintos concellos. Caballero, Guardia Civil tiene que abandonar la vivienda. Ya nos vamos. Abrimos a páxina nacional do telexornal así, coa Garda Civil casa por casa desaloxando os veciños polo incendio que avanza polas Urdes, en Cáceres. Xa son máis de 700 os desaloxados e o lume segue descontrolado. Sobre o terreo xa traballa a Unidade Militar de Emerxencias e tamén combaten o lume con medios aéreos. Pero o vento complica as tarefas de extinción. Todo apunta a que o incendio foi intencionado. Os veciños de Granada seguen en alerta despois de rexistrárense esta noite ata 6 novos tremores despois dese episodio de intensidade 4,8. Hai 600 veciños desaloxados por danos nas súas casas e a Xunta de Andalucía mantén activo o dispositivo de emerxencia. O medo meteuselles no corpo e moitos veciños de Granada pasaron a noite en parques e coches, en campamentos improvisados polo pavor aos tremores. Mucho miedo. Hemos visto en cada momento pues que la casa se nos viene encima y eso es una situación horrible. Cuando yo me vi sola, a mí se me caía la casa encima. Yo veí la habitación cerrarse, se cayeron todos los cuadros, se me han hecho grietas encima de la cama. Vamos, ha sido de pánico, de pánico. Uns abandonaron as casas pola súa propia iniciativa e outros foron desaloxados, uns 600 veciños, por danos nas súas vivendas. Voy a mi casa y me encuentro con todo acordonado de la policía y que no sé si puedo subir a mi casa, no puedo subir a mi casa y no tengo nada, estoy en la calle. En total foron 6 as réplicas desta noite despois do terremoto de onte de intensidade 4,8 e os expertos non descartan que se prolonguen durante tempo. Eso é o normal, porque xusto nestas fallas que se están a mover agora hai unha acumulación de auga, como é lóxico. Entón, cando se moven as placas, a auga non se pode comprimir, entón está producindo esas réplicas continuas ao longo de períodos de tempo bastante longos. Os xeólogos tamén nos explican que sí hai relación entre os recentes terremotos de Venezuela e Colombia e este de Granada, porque as pezas da codia da terra están interconectadas. Está todo relacionado, porque é toda a superficie da terra a que se está movendo, de maneira que algunhas veces esas trepidacións prodúcense nuns puntos da terra, noutros noutras, pero todo é consecuencia do movimento global de todas as placas. A Xunta de Andalucía mantén activo o dispositivo de emerxencia mentres os técnicos avalían os danos nos edificios, gretas e desprendementos, e a Alhambra suspendeu o acceso á parte de monumento mentres se fai inspección dos edificios. A policía xa atopou as armas usadas no tiroteo en que mataron a 3 persoas en plena rúa en Isla Cristina, en Huelva. Os que siguen buscando son os encapuchados que lle dispararon a unha muller, a súa nai e a un menor de idade que pasaban nese momento por ali. De maior calado foi a operación na que acaban de interceptar máis de 3.300 kilos de cocaína. Transportábana oculta no interior de coches. Detiveron a 3 persoas que eran os encargados de transportar a droga dende Portugal ata España.
Falamos agora da crise migratoria en Ceuta. O Goberno quere trasladar 500 menores inmigrantes dende a cidade autónoma cara á península. O PP defende pola contra que os menores que cruzaron a fronteira deben regresar coas súas familias. O Ministerio de Xuventude e Infancia está a traballar nun plan integral de choque ante a crise migratoria en Ceuta que contempla o traslado urxente á península de 500 nenas inmigrantes que cruzaron a fronteira dende Marrocos durante a entrada masiva do pasado 30 de xullo. Segundo fontes do Departamento Ministerial, o plan contempla a acollida vinculante e solidaria por parte das comunidades autónomas e o acollemento familiar, pero tamén outras fórmulas que permitan axilizar a acollida. Porén, Bruxelas lembra que o dereito comunitario contempla a devolución de todos os inmigrantes que permanecen ilegalmente en Ceuta, incluídos os menores. A ministra de Migracións di que o Goberno cumprirá coa normativa europea. Tenemos que cumplir no solamente la normativa de la ley de extranjería, sino toda la normativa en materia, el Pacto Europeo de Migración y Asilo y toda la normativa comunitaria. O PP critica a proposta de trasladar 500 nenas inmigrantes dende Ceuta á península. Os populares defenden que os menores deben regresar coas súas familias. El interés superior del menor es estar con su familia. Dentro del Gobierno hay tantas posiciones como ministerios. La ministra de Migraciones hoy habla de retornos y de cumplir el Pacto de Migración y Asilo. Hoy. El Ministerio de Infancia presenta un plan de retorno. A Asociación Unificada de Gardas Civís denuncia que as mafias que trafican con persoas están xa intentando trasladar inmigrantes dende Ceuta á península. Pola súa banda, o Colexio de Enfermaría da cidade autónoma pide a declaración do estado de alarma ante un colapso sanitario, din, sen precedentes. E de como evoluciona a xestión da crise humanitaria en Ceuta están moi pendentes en Italia, que mantén pechado o espazo Schengen con España, é dicir, que mantén os controis nos aeroportos pros voos procedentes do noso país. Javier. Sí, o goberno italiano asegura que a situación na cidade autónoma segue a ser moi preocupante e que os controis se manterán mentres existan riscos para a seguridade nacional. O ministro de Exteriores, Antonio Tajani, insiste en que non se trata dunha medida contra España, senón dunha decisión preventiva ante o temor a novos fluxos migratorios irregulares e posibles ameazas para a seguridade. Roma asegura que retirará os controis que iniciou desde finais de xullo solamente se diminúe o risco de novas crises. O presidente de Portugal quere sacar adiante unha lei para prohibir que a xente vaya pola rúa ca cara tapada, a coñecida como Lei dos Burcas. Brais. Efectivamente, Antonio, José Seguro promulga a lei que proíbe a cobertura da cara en espazos públicos, aprobada por toda a dereita no Parlamento, alegando motivos de seguridade cidadá. O presidente asume a dificultade de establecer fronteiras, pero recoñece tamén a importancia de poder identificar as caras e a situación de disparidade en que esta prenda deixa as mulleres, malia que actualmente o seu uso é completamente residual en Portugal. O texto tamén penaliza quen coacciona a terceiros para cubrir a cara por motivos de relixión, orixe, sexo ou idade e establece penalizacións de 150 a 3.000 euros en caso de dolo. Iso sí, hai excepcións por motivos de saúde artísticos ou profesionais, entre outros, e a norma exclúe instalacións diplomáticas e religiosas ou viaxes en avión. O camiño inglés é un dos preferidos polos peregrinos este verán. De feito, é o terceiro punto máis elixido para empezar a ruta. Xavier. Sí, só por detrás de Sarria e de Tui, máis de 16.400 persoas escolleron Ferrol para iniciar o camiño nesta variante do camiño inglés que ten como datos os mellores dos últimos 10 anos. E tamén, como exemplo, temos aquí a dous peregrinos que son de Portugal. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Sergio, Katia, por que iniciastes o camiño aquí? Porque aquí en Ferrol é o inicio de camiño inglés para Santiago de Compostela. O número de peregrinos aquí que inician o camiño inglés principalmente de fora, de Estados Unidos, de Portugal tamén. Por que este inicio no camiño inglés? Por que o camiño inglés e non a outra variante? Sí, nós já fizemos outros camiños e desta vez queremos facer o camiño inglés e inicia aquí en Ferrol.
Cantas veces fixestes o camiño antes? 3 veces, no este é a primeira vez. Outros camiños, é a terceira vez. E tamén quedades un tempo antes de iniciar o camiño ou xa iniciades directamente desde aquí e xa marchades? Iniciamos já daqui. Estamos a chegar agora e a iniciar agora. Porque, moitas gracias aos dous, porque agora cada vez máis hai moitos peregrinos que aproveitan para estar aquí e visitar outras vilas, pero neste momento, neste exemplo, xa inician aquí Camiño de Santiago. Pois para facer o Camiño de Santiago sempre é importante ter en conta o tempo que vai facer. Os que percorren a ruta polo norte da comunidade hoxe teñen un pequeno respiro. Estas son imaxes da Coruña. Os termómetros están nestes momentos 3 e 5 da tarde nos 25 graus na cidade herculina. Algo máis de calor notan os que andan por Ourense. Aquí nestes momentos hai 34 graus de temperatura, pero lonxe iso sí, dos 42 que soportaban onte coa temperatura máis alta, 43 en Ribadavia, da temperatura máis alta de España. Lembren que estas e outras cámaras poden vostedes velas, poden elixilas a través da web G24. Eu quero que ao casamento sea para sempre. E sigo dicindo que é verdade que estamos nunha época moi moderna, que todos son filtros, cousas destas. Mas para min é super importante a fotografía tradicional, algo que non pase de moda. Da fotografía no telexornal queremos celebralo dándolle un oco a unha das actividades polas que case todos os fotógrafos pasaron en algún momento da súa vida, o retrato de boda. Na era dos millóns de imaxes digitais, o día do si quero segue a ser un momento que se garda en papel. Poderemos ter milleiros de fotografías, pero nas bodas a tradición manda e aínda se estilan os posados tradicionais e o retrato profesional. Hai quen incluso corre algún que outro risco nesta encomenda. Pili Reñones fotografou uns 1000 casamentos e o seu estilo evolucionou cara a proximidade coa parella. Con todo, sigo entregando un álbum. Eu se me piden, quero fotografía digital nun pendrive e retocadas 20. No, eu quero que ao casamento sea para sempre. E sigo dicindo que é verdade que estamos nunha época moi moderna, que todos son filtros, cousas destas. Mas para min é super importante a fotografía tradicional, algo que non pase de moda. O álbum de boda clásico fíxose popular en Galicia entre os anos 70 e 80, converténdose nunha prolongación da memoria familiar. Hoxe en día existe unha aposta clara polo enfoque fotoxornalístico ou documental, incluso cun toque de autor, como fai Fuco Reyes. Bueno, eu que sempre lles propoño e o que eu fago é mostrar un pouco o que sucede o día da boda de un xeito personal, é dicir, utilizo a miña mirada para reflexar un pouco o que sucede, non? Intento que todo sexa o máis natural posible, sen posados, sen que ocurran cousas extrañas. Dende a presentación do daguerrotipo 19 de agosto de 1839 non houbo que agardar para que as parellas quixeran inmortalizar a súa unión. Aos 6 meses casou a raíña Victoria de Inglaterra, pero esta foto foi feita anos despois. A este enlace tamén se lle atribúe a moda do branco nos vestidos de noiva, pero esa é outra historia. Falamos uns segundos do tempo. As brétemas aínda lle afectan desta hora ao Baixo Miño, tamén algunha nube que irá entrando ao longo da tardiña, que mesmo pode deixar algún episodio de treboento esporádico, pero que se nota hoxe, ou polo menos comezamos a notalo hoxe, que comezan a descender as temperaturas, sobre todo na costa de Pontevedra, por mor das brétemas, pero aínda así, fíxense que seguimos falando de avisos, neste caso de nivel amarelo. No Miño de Ourense, tamén na comarca de Valdeorras, onde desta hora temos as temperaturas máis elevadas, xa chegamos aos 35 graus. E como sempre, despois de Terio, a información deportiva, contámoslo todo. Estamos acostumados a ver espectáculos de fogos de artificio, pero cada vez son máis os que apostan por usar drones para iluminar o ceo con 1001 formas distintas. É o caso deste, na China. 5.000 drones cubriron o ceo representando figuras de criaturas do fondo mariño. Con estas imaxes de sereas despedimos hoxe o telexornal. Pasen moi boa tarde, vémonos mañá.